Conteme, que o que leva vostede? Yo llevo un pecho para San Roque. Y nada, ya llevo muchos años, 17 años que estoy operada de cáncer de mama y bien. Que vai mercar? Conteme. Unhas pernillas que... E logo por que leva unhas pernas? Porque eu ofrecí por miña neta que tiña as perniñas malas e perdíllase. E que lle veñen pedir? Pois, polo menos que haxa un pouquinho máis de suerte, un pouquinho máis de salud, o salud, principalmente salud. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when... Que importancia ten o San Roque para Vigo? Hai moito. Isto xa non hai máis, hai moito. É para xente que o honra, que lle gusta vir aquí e que o vive. Se mira a xente que hai aquí e todo. E para que ese pano sexa así milagreiro, hai que pasalo polo manto santo, como hai que facer? Sí, yo básicamente los paso por la pierna, que es donde él tenía las heridas y donde el perro le curaba la pierna. Con su lamido, con el lamer del perro, le curaba las heridas a la pierna. Básicamente por la pierna. Ahora, el manto también vale, la cara también vale. Conta a lenda que cando San Roque chegou a Vigo, a peste que asolaba a cidade desapareceu milagrosamente. Anos despois construíase esta capela que teño as miñas costas, a que hoxe veñen romeiros de todas partes de España para rezar o santo e para oír unha misiña. And you let her go. Vai vostede emocionado. Sí, sí. Que por que esa emoción? Porque me ten feito moito San Roque. Es nuestra tradición de toda la vida y San Joaquiño es de todos los de Vigo. Xa levo uns anos vindo, Cada ano que veño é un ano máis de vida, A que sí? Tuve unha rodilla mala hai anos, entonces se me curou sin operar. Sí. Non sei se foi San Roque ou quen foi, pero bueno, curarse me curou, entonces hai 4 ou 5 anos estou moi ben, sigo bailando e todo, o sea que... Vivimos en Holanda, más de 50 años, y me dejas, y entonces pues queremos llevar esto para enseñar allá también.